As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas e benvidos a unha nova conversa da Lobeira, a de hoxe ben reivindicativa. E denantes de presentarvos a Aquilino, que estades vendo aquí ao meu lado, vouvos dar uns datos. Son uns datos para que pensedes un pouquiño. En 2020 había instalados en España 27.446 megavatios de potencia eólica, con 1.265 parques eólicos repartidos en máis de 1.000 concellos. As cifras asustan. Conta con máis de 21.000 aeroxeneradores e supón a enerxía eólica en España case o 22% da enerxía consumida. No 2009, son os datos que hai de Galicia, do 2009, a enerxía eólica supuña o 35% de toda a xerada en Galicia, por diante da hidráulica, do ciclo combinado ou do carbón, entre outras. E unha enerxía moito máis verde, que non totalmente, ollo, xa que contando todo o proceso de fabricación dos eólicos e todo o seu transporte, etc., emite 5 gramos de CO2 por cada vatio xerado. Mais isto non quita que debamos permitir que nos poñan parques na porta da casa ou expolien o patrimonio histórico, natural e paisaxístico con esa excusa. E por iso, hoxe temos esta conversa con Aquilino García da plataforma veciñal Monfero Dinón aos macroeólicos. Vede aí pastelado a camiseta. Benvido, Aquilino, a Lobeira. Gracias. Gracias por a ocasión. Sí, home, que menos. Primeiro de nada, e como xa é de rigor, porque despois entraremos en moita materia, temos mesmo vídeos de apoio, a ver se non la xoga o tema da transmisión e nos deixa tirados. Imos facer as preguntas de rigor que sempre fago cando entramos na Lobeira. Que, Aquilino, a ti gustan xos chícharos? Sí, como o porco, como de todo. Dos meus, eu tamén. Podía comer algo menos, pero outra das preguntas que adoito facer é: praia ou montaña? Pois van as dúas tamén. Sí? Sí, non tens unha preferencia clara? Ser son de monte porque nacín en Monfero e daquela a cabra tira para o monte, pero ir á praia de vez en cando tamén está cerca. Monfero é un sitio moi privilegiado. Di que sí. Por último, aldea, vila ou cidade? Que che vai máis? Aí non teño escolla, aí non teño maneira. Aí, aldea. No, na aldea. E ademais, esta non me vale calquera. Non, carambas. No, aldea, como a de un non vale ninguna, verdad? Non. Primeiro de nada, teño que preguntar, cando nace a plataforma veciñal Monfero Dinón? Fai moi pouco tempo a plataforma Monfero Dinón, debe de levar 2 meses activa, pouco máis. Se podo variar a pregunta un pouco, en vez de cando nace, vou dicir como nace. Sí. Nace dun susto. Sí, por suposto. Nace dun susto. Iba a dicir o porqué. A seguinte pregunta era porqué, entonces explícame por qué nace. Pois daquela, aí vou. Eu non sei se foi a principios de junio ou así. Un día eu estaba todo tranquilo, mandame un WhatsApp miña irmá e dime: resulta que anda por aí a noticia de que van poñer muiños de vento no Castelo da Pluma e na Serra de Queixeiro. Xa non estuve máis tranquilo, xa non dormín ben. E o outro día, tamén me dixera a miña irmá, aquí os de Castro, que son unha familia dali, uns veciños, pues, estánse empezando a movilizar aquí e están facendo un grupo de WhatsApp para ver se nos enteramos do que ven, como é iso, que vai haber. E aí naceu a plataforma esta. Naceu da necesidade de nos enterarnos. Primeiro de averiguar que era o que viña. Que era iso que viña. A noticia veu porque foi publicado no BOE e por aí nos enteramos. O Concello puxo uns bandos, ou ao parecer publicado no BOE, o período de exposición pública dun proxecto do Parque Pena do Corvo. Que eu promoví Iberdrola. Senón non nos enteramos.
porque despois enterámonos que había outro que levaba un ano andando no procedimento administrativo, pero parece ser que é potestade do promotor facer a exposición pública ao principio ou máis adiante. E daquela hora sabemos que xa desde o confinamento anda rolando por aí un proxecto aínda peor pa poñer no mesmo sitio, con muños máis grandes. E aí foi como chegamos á Edade Moderna, en Monfero. Estábamos todos tranquilos, felices, habitando nun sitio que é unha bendición de Dios. Estamos á beira dun parque natural, o Parque das Fragas do Eume, que nos di todo o mundo que é único en Europa. E que pese a que non está moi desenvolvido como podía estar, porque empezaron, como a todas as cousas aquí, empézase e párase. Pero vaise desenvolvendo solo porque vai camiñando todo o seu sitio e van vindo turistas e van funcionando os negocios do turismo rural e van se integrando co resto da colectividade, casi mellor que se fora planificado. Porque hai 20 e pico anos ou un plan líder ou despois un plan, ou antes un prodre, despois un líder, viñeron uns cartos para lanzar a actividade derivada do Parque do Eume. Eu vera rechazo ao parque ao principio, porque aquí todo se fai medio así, daquela maneira, pero o caso é que agora iba todo ben. Xa todo o mundo estaba calmado, todo o mundo estaba integrado, todo iba camiñando, e Monfero, o que non tiña vacas, ou andaba nos pinos, que agora son eucaliptos, pero bueno, todo é fruto da terra. Sí. Pois, o que non se dedicaba a iso, dedicábase ao turismo, ou dedicábase a descansar. Había xente que volvera xa traballara... para Monfero. E volvía para Monfero pasar os últimos exactamente, días. Exactamente. Hai xente de outros países que veu, anduvo por aí, e atopou ali un sitiño onde se jardar. Jolín. Porque Monfero é un sitio privilegiado no sentido de que é un sitio con apariencia de interior. Hasta ten un clima un tanto fresco, digamos. Pero está moi cerca, moi cerca. Está moi preto do mar, sí. Claro, está moi cerca do mar, está moi cerca da Coruña, está moi cerca de todos os servicios, pero está apartado, está recollido. Si, pasa cara... un pase un pouco así a Santa Mariña do Monte, na Lobeira, bueno, San Sadurniño, sí, é unha cousa así. Está preto de todo e lonxe de nada, é lonxe de todo, como digo eu. Claro, porque sales, no vosso caso, igual, apartaste do mar uns quilómetros e xa cambiaxe, xa estás noutro universo. Xa saliche da urbe, digamos, da Mariña, do ruido, e agora estás nun sitio... De verdad, que é unha bendición. Estábamos ali felices e tranquilos, e aí nos cando ceo dous proxectos que eu entendo que vai ser un solo, porque están no mesmo sitio. Un muño está aquí, outro está aquí, pero están na mesma serra. Ou seña, será un ou outro. Pero cainos uns proxectos con uns aerogeneradores enormes que non sabemos nin canto enormes van a ser, porque unha cousa é que che digan van ter 248 metros e outra cousa é facerte a idea que iso que é. Canto é un muiño de 248 metros? Que grande é. Barbaridade. Quérelo ver, o grande que é? Vou te ensinar o grande que é. Porque teño aquí o grande que é. Vou vos ensinar agora, imos ver, os que estades vendo directo, os que estades no podcast, pois deixarei ligazóns na caixa de descripción ou algo, pero os que estades agora no directo, ides ver o grande que é un eólico de uns 240 metros este, vale? Este é o máis grande de Siemens. De Siemens Gamesa. Ollo, hai que facer unha aclaración. As promotoras, é dicir, as eléctricas, Iberdrola, EDP, Endesa, que enseña que promova un parque eólico, é a que decide onde van os eólicos. Siemens Gamesa só pon a máquina onde lle din que a poña. Eso ímolo aclarar porque non hai que demonizar tampouco a quen fai eólicos. Hai que demonizar a quen os pon enriba dunha mamo ou dun parque megalítico, etcétera, etcétera. Sin dúda. Que é o que penso eu, Que é o que penso para outro sitio poden ser pequenos, ou a mellor. Claro, claro, claro. É que nun campo de Castela isto parece chata pequeno, sí. Ímolo ver, ides ver o grande que é un eólico de 240 metros. Aí o tedes. Iso de aí da esquerda é a Torre de Hércules e o mastodonte que está ao lado con 170 metros de diámetro de pá. É o macroeólico máis grande que ten agora mesmo Siemens Gamesa, que as especificacións tedelas aquí detrás. Vou minimizar a imaxe, xa a vistes. Entón, podedes ir comentando no chat que vos parece esta monstruosidade.
Os parámetros son estes. Ten unha potencia nominal de 5,8, onde os actuais que están instalados nos parques actuais teñen ata 2 megavatios. Este produce ata 5,8 de potencia nominal e ten unha flexibilidade de ata 6,2, é dicir. E para ventos baixos e medios, e ten 170 metros de rotor, é dicir, de diámetro de rotor, e 22.697 metros cadrados de superficie ao vento, e pode medir a altura do tubo ata o buje, ata o eixo do xenerador, pode medir entre 100 e 165. Seica, por fontes fiábeis, que aquí en Galicia van nos poñer de 115. Se sumamos 115 máis 170, ou ainda que poñamos o de 145, xa é unha barbaridade. Pasa dos 200 metros moito. É moi grande, moito máis grande que os que hai agora. Entón, agora vouche facer unha pregunta, que, dito todo isto, vouche facer unha pregunta que... cantas persoas integran a plataforma? Porque quizáis o peor inimigo destas plataformas é que, ao ser no rural, claro, hai moita menos xente. E se hai moita menos xente, hai moito menos porcentaxe de xente que se implique nestas historias. Canta xente conforma a plataforma, Monfero Dino? Pois non che sei dicir a verdad. Non che sei dicir porque aquí isto non é unha cousa estática. É dicir, a xente vai entrando e vai salindo. Como dix ti, a xente non se implica. Daquela está difícil decir onde para a plataforma. Porque, además, hai xente que non é de Monfero, que vive fora, pero que ten sensibilidade por estes temas ou que ten algún vínculo ou alguna ligazón con Monfero. E daquela, esta xente vai colaborando e vai nos axudando, o cal agradecemos moito. É unha cuestión que hasta mova a reflexión, porque eu moitas veces teño escoitado algo queixarse de algún problema que tiña, e eu pensar, bueno, pues, sinto que o teña, pero tampouco podo facer nada, pero non é así, porque axuda moito, ainda que solo seña a comprensión, ainda que solo seña a decir, nós tamén estamos de acordo. Dinos aquí a Eva Patiño que ela, ainda vendo iso, ainda vendo a foto que puxemos antes de eólico en comparación coa Torre de Hércules, ainda non pode imaginar o que será no monte. Imos poñer agora, porque pouco antes de comezar esta conversa, Aquilino pasábame un vídeo que grabou nun viaxe que viña dende Zaragoza, á altura de Burgos, dixécheme, non si? Sí, sí, pasando Burgos pa aquí, cerquiña de Burgos, había aí uns grandes e parei. Pois imos lanzar un vídeo, ides escoitar o ruido, e vedes a distancia dende que está, e ese calculamos, vendo os modelos que hai na páxina de Siemens Gamesa, que debe de ser o de 145 ou de 155 metros de diámetro de rotor. Ímolo poñer e falamos despois. Non se aprecia de todo aló moito o ruido, non si, porque estabas lonxe e tal, pero é unha mole. Eu non me quero imaginar 12 ou 13 deses que son os que queren poñer ali no de Pena do Corvo, non? Non son 13 muiños, unha cousa así. 13 son os que quere poñer Iberdrola. EDP quere poñer 12, pero son máis grandes. Ai, que boa, EDP, que quere poñer un menos. Claro, quero poñer un menos peso máis grande. De feito, ten máis potencia, en total ten máis potencia o DDP que o de Iberdrola. Ese vídeo non se aprecia ben o sonido porque... Despois poñemos un que si se aprecia. Bueno, aí estaba cerca da autovía e daquela fai un zumbido de fondo que atenua un pouco o ruido do muíño. E despois tamén me zoaba un pouco o vento no teléfono, eu andábame cambiando de posición, pero non dei resolvido a interferencia do vento no propio teléfono. Pero... Eu queria decir que, aínda que fai ruido e síntese, era un solo traballando, que os outros que había cerca estaban parados. Todo o ruido ese é dun solo. Pero a mí o que máis me impactou foi a visibilidade que ten o cacharro. Era difícil ali mirar para outro sitio que non fora o aerogenerador. Parece, además, o que viraba parece que atraía toda a atención sobre ele. Non sei se é que eu quizás, estou... unha das reclamacións que tedes na web é que, estive mirando, é que si fan todos os parques eólicos que teñen proxectados nas Fragas do Eume, rematarán rodeando
o Parque sí. Natural das Fragas do Eume. E dende sí, ningún sí. punto, que é o que flipei eu, dende ningún punto das Fragas do Eume vas poder evitar ver os eólicos. Non, non, non. Os de EDP vanse ver desde Cabeiro, ademais, gracias á participación desinteresada de xente que nos axudou, está a disposición aí unha simulación de como se vai ver desde o Google Earth os muiños, e vanse ver desde todas partes. E do outro lado do río hai outro proxecto en Cabeiro, e nas pontes, está todo inzado deles, se fan, vai pasar pois, como o que vin en Zaragoza, que adonde se mire, só se ven muiños. E de noite só se ven luces rojas. Dinos aquí a Cris Terceiro que imagina que pouco a pouco lograredes o apoio de outras persoas sensibles co tema. Pode ser, non? Entendo que xa sí. estades... Sí, ademais nos cando empezamos axudáronos moito de Aranga, porque ali tamén teñen o problema, e xa levaban padecendo bastantes meses, e axudáronos moito, e despois nos vamos axudando a outros, porque isto resulta que non é o problema de Monfero ou de Aranga. Resulta que choven aquí muiños como se fora unha tronada por todos os lados. É que non pode ser isto que seña propiciado polo cambio da lei que houbo en febreiro deste sí, ano, non que cambiaron a lei. Non cabe duda. E ademais estaba todo, tiña que estar todo xa pensado e xa fiado, porque todo isto ven, para empezar, ven con secretismo. Isto non hai aquí un proceso de información, non se dá a conocer á sociedade, non se fala de nada. Isto aparece, bumba, aí van, os proxectos para diante. Despois os proxectos, os plazos para informarse e para alegar son moi cortos. Ademais é unha materia complexa. Isto non se aprende dun día para outro. Unha persona que nunca tocou nisto desconoce, non sabe como facer. Porque hai a parte técnica e a parte administrativa. Daquela, non cabe outra explicación para razonar o que sucede, mas que todo isto está feito, está diseñado para facelo rápido, para evitar a oposición social e para claro. pa acabar, para chegar e limpar. Comentábame este amigo que vou poñer aquí así para poderlo ler mellor, aquí. Dicíame este amigo que en Alemania tiñan, a lei en Alemania prohíbe construir un aeroxenerador a menos de 10 veces a súa altura, a altura total a punta de pala. Sí, sí. Sen embargo, en España, dende febreiro deste ano, colócanse onde sexa necesario, se é polo ben común, e alto interés social, e pon así a lei, polo ben común e alto interés social, é dicir, dan ganas de, non sei, de socialmente, pois plantar algo no monte ou algo que seña intocable e que non lle poidan meter má, pero é que patrimonio non está metendo má a todas esas mámoas que están reventando para construir os parques. É dicir, teño un vídeo por aquí para poñer despois de ACLP Roxín Roxal sobre un parque eólico que deron paralizado, pero claro, deron o paralizado, pero xa tiñan fundido todos os cimentos dos muiños. Está paralizado, pero queda todo iso aí. Entón, di un, é de que vale? Si xa destrozaron o monte, non? Un parque o mellor con mamas, con petroglifos e todo, xa le reventaron todo. Que fai patrimonio que non mete máis, non? Eso xa se perdeu. Lo menos agora que así, respetanlles a molestia á xente. Mellor era non facer esas burradas, non cabe dúda. Vamos a ver. Bueno, xa falamos do tema de que che poden plantar un muiño a 200 metros da casa con todo o que iso supón. A 200 non, aquí están indo por 500 metros. Pero 500 metros é moi pouco. É moi pouco porque 500 metros xa os respetaban cando os muiños eran un tercio do que é claro, agora. Cando eran de 90 metros. Sí, e isto ademais non pode ser tampouco por casualidade. Como é que se dispara a altura dos muiños e non se disparan as distancias ás vivendas? Isto non se entende, non cabe en cabeza ninguna. Iso está feito a propósito. Non pode ser de outra maneira ninguna que a propósito. Ademais, a cláusula esa de que se isto é para facer un proxecto tractor da economía que dinamiza algunha zona, pásase por encima de todo. Porque tamén hai unhas áreas, a Xunta ten delimitadas unhas zonas para desenvolver a enerxía eólica e fora deso non se pode poñer ningún parque. De feito, os nosos foron informados negativamente pola Xunta.
Pero ainda así, poderánse facer, se se aplica a excepción, que a poden aplicar moi ben. Non teñen máis que justificar que facéndose parque se vai amañar alguna cousa. E ademais, todo isto, nadie responde de nada, porque despois se non se amaña, é como a cando se facía un aeropuerto que despois non servía para nada. Nadie paga. Daquela, hai carta blanca, en realidad podenlle poñer un muño a calquera, en calquera sitio, como diste. Sí, é que esa é a coña. É dicir, vanse guiando polo medio. Polo ben común, pois chandancho prácticamente a medio quilómetro da túa casa, que é moito ruido, porque eu teño os a máis, é dicir, na miña casa hai dos pequenos e están a máis, e por veces silbidos, sabes, cavitacións, cousas, sonidos moi molestos normalmente en ultrabaixa frecuencia, vale, son infrasonidos case, que non percibimos, non percibimos realmente, pero si os percibimos, si nos suxestionan, si nos quitan o sono, si nos perturban en determinados momentos, etc. Durante o día son molestos, pero pola noite un ruido pode chegar a causar problemas de sono e todo isto, non? Si, tédelo mirado, sí, iso. Sí. Anduvemos investigando, hai vídeos en YouTube por aí que de xente que padeceu estas cousas e falan moito desas vibracións de baixa frecuencia que se transmiten polo suelo. É que eso nadie o nota, se non traes un aparello, ti non notas nada, só notas un malestar. Non descansas sí. Ben e vives mal. E non sabes por que vives mal. Ademais, a cousa é tan cínica que nos estudios de impacto ambiental dos proxectos eólicos din que as únicas queixas que hai son de xente que non recibeu compensación económica e que non hai prueba ninguna de que señan causado o malestar polos eólicos. Que isto é como a cando Bart Simpson decía, nadie me vio, nadie me vio, non poden probarlo. É dicir, sábese que hai queixas, porque as todo din os propios estudios de impacto ambiental, sábese que hai queixas, que hai molestias, pero non hai pruebas de que as molestias veñan vinculadas dos parques, solo que esa xente que ten molestias antes de ter o parque non tiña molestias. E ademais din, para rizar o rizo, din que solo se queixan os que non foron comprados, digamos. É dicir, o dono que tiña un monte que lle puñeron un muiño e que está percibindo un alquiler, ese non se queixa, porque está cobrando. Claro, porque estamos falando aquí de Monfero de Inón, pero temos que falar tamén da contraplataforma, non si, que hai de Monfero de Si, ou non bueno, queda ninguén xa que diga que si. Eu que non sei é que os teñan organizados en ninguna contraplataforma, pero si hai xente, temos veciños e son moi respetables. Temos veciños que por calquera razón que teñan, son partidarios de que se poñan os moinhos. Non é un número grande de xente, polo que a mí me consta. E as razóns que teñen, porque, bueno, hai que falar con todos, hai que escoitar a todos, que nadie está seguro de acertar. Eu tampouco estou seguro de ter razón nisto. Pero o que temos sentido, pois, son motivos. En algúns casos, vese que é por un interese económico. Non? Alguén que espera que lle colla un monte dele, que lle poñan ali un moinho, que perciba un alquiler pola terra. Bueno, pois, eu entendo. Se lle van dar uns cartos, pois ele ten que valorar o que perde o que gana. E hai outra xente que non tendo nada, simplemente mostra que considera que a energía eólica é un ben para o planeta e daquela non percibe impacto ningún e non ve que fagan mal. Porque a energía eólica non é mala. Como dicías ti, non ten culpa Gamesa de facer un moinho grande, non. Gamesa fai o que pode vender. Fai o muiño, Gamesa fai o muiño máis eficiente que pode. Claro, decir, claro. Canto máis eficiente o faga, mellor. Que pasa? Que esa eficiencia pasa por moita máis superficie de pá e o que non poden facer é chantalo preto de poboación. É dicir, teñen o que poñer, pois, non sei, noutro sitio. Está claro que ninguén o vai querer preto. Isto vai ser unha cousa como os vertedeiros no seu día, non? Que ninguén o quere preto, non? Sí. E é unha cousa similar. O que pasa é que o vertedoiro acaba por ser inevitable, porque os lixos hai que botarlos en algún sitio, non? Pero isto non é enerxía, inevitable. Claro, a enerxía poderíanse... Porque unha das cuestións que me xurdiu a min en todo este proceso de documentación que fixen, créeme que fixen un proceso de documentación fora do normal para as miñas conversas, foi porque hai que falar bruto xa, por que hostias non repotencian en troques de poñer novos parques? É dicir, por que non collen os parques que xa existen e van sustituindo muiños por... O sea, non os muiños, senón o aeroxenerador por un aeroxenerador máis eficiente.
Mira, eu non sei se o saberá máis que o que está detrás do artificio este, pero hai que pensar varias cousas. Onde hai un parque xa hai unha concesión, xa hai unha empresa que ten unha concesión ali. Onde non hai un parque, vai haber unha concesión. E iso quere dicir que vai haber un negocio. Se para poñer un muíño onde xa hai outro muíño, que non pon? Poñerá o que ten ali xa o negocio. Pero isto é como a colonización do oeste, non sabes? Agora abren e van dar máis terras. A lo me vou a ver se collo para min. Porque resulta que eu tampouco sabía que se podía facer isto, que estaba aberta a cuestión, a especulación de tal maneira. Pero parece ser que hai unha pila de promotores que non van facer absolutamente nada, que só van facer as licencias. Así que teñen a licencia, van o vender a un que sí que vai poñer os muíños. Manda narices. Daquela. Claro, é que xa é especular, eso xa é especulación, sí. Pero o que resulta que non é que xa seña. Ao final acabas vendo que só é especulación. Claro. Non, chega un punto que xa non se di, aquí vamos surtirnos de energía a través da energía eólica e no medio vai secular, sempre hai o afán de facer cartos, pois vai secular certa cantidad de especuladores que van especular. Pero eu canto máis vou sabendo, máis me vai parecendo que é ao revés. O asunto é, vamos especular e vamos facer cartos disto e vamos poñer muiños para facer cartos. Claro. Porque Dicíanos aquí. Sigue, por favor. non se entende de outra maneira que de repente caia esta nube de parques, de proxectos en todos os lados, en todos os lados que estean financiando isto a través de subvencións. É dicir, os muiños vamos pagar os cidadanos, entre todos, porque vamos poñer as subvencións. Ademais, vamos sufrir o efecto os cidadanos, que os vamos soportar, que vamos perturbar. Pero vanse lucrar con eles uns cuantos especuladores que están facendo os proxectos. É dicir, que sempre hai un que perde e un que gana. Sí, é que é iso. Imos, vou amosar na pantalla varios comentarios que deixou aquí a nosa Eva Patiño. O problema é que ata demostrar as molestias das que falábamos, no? As molestias no sono e todo isto, polos ruidos e todo isto, pasarán anos. Entón, verémolas en máis persoas doutros sitios. Pero claro, pasarán anos. E outra das cousas que nos dicía era que agora que falamos diso, que na zona da Costa da Morte, fai uns anos, cambiáronse aeroxeneradores grandes por outros máis pequenos. O tamaño non quere dicir que señan máis pequenos en potencia. É dicir, poden ser máis pequenos en tamaño e ter máis xeneración de potencia. É dicir, porque isto vai evolucionando seguramente e son moito máis tal. Vou poñer, antes de seguir lendo comentarios, vou lanzar o vídeo do ruido que tiña pendente, vale? Imolo poñer, a ver se podemos falar sobre ele, senón dura un minutiño nada máis, ides escoitar o que é un muíño dos actuais, dos que temos agora mesmo, non dos grandes, dos pequenos dende preto. Bueno, non sei se vos dades conta, pero as conversas están mellorando, porque xa estamos poñendo material audiovisual incluso. Isto é a hostia. Aquilino, isto é que isto hai 2 días era un areal, sabes? E agora temos xa medios como Deus manda. Dicíanos aquí a Eva que a raíz de baixalos de tamaño que puxeron máis na Costa da Morte. Despois comentábanos o Pablo Rodríguez Vila que a Xunta de Galicia que parece que lle dá medo mencionala. Que a Xunta de Galicia tamén ten moito que ver en todo isto, que parecía que che daba medio medo mencionala. Non, non me dá medo.
Non, non me dá medo. O que pasa é que, bueno, a nós quem nos está poñendo os muiños é o Ministerio, por azar. Sí, Según van é un dicindo proxecto por aí. nacional, non é... Sí. É que Claro. hai Eu dous tipos azar, de además. proxectos, verdade? Estiven lendo algo Sí. que hai os da comunidade autónoma, os autonómicos, e os proxectos estatais. De feito, nos proxectos estatais, como é? Cal é nos que se chega tarde sempre ao tema das reclamacións? Nos estatais ou en cales é? Mira, tampouco Tiñades sei, porque aí... nós temos dous andando. Un empezou hai un ano e pico e outro saleu, tivemos noticia del hai 2 meses e medio, 3 meses. Resulta que o primeiro que empezou non soubemos de durante un ano. Acabamos enterándonos dese despois de que nos enteráramos do segundo. Daquela, non sei nin canto, cada un parece que vai á súa maneira. Non é fácil nin enterarse, nin chamando á administración, nin por ningún lado. E o da Xunta, resulta que parece ser que segundo onde teña os amigos o promotor no Estado ou na Xunta, mira de meter o parque por debaixo de 50 megavatios ou por encima. Porque a Xunta ten de 50 para baixo e o Estado de 50 para arriba. E daquela, se teño amigos na Xunta, fragmento o que quero facer en varios proxectos e metos por debaixo de 50 megavatios e vanme para a Xunta. E se teño os amigos en Claro. Madrid, xuntos e fagos máis grandes e mandos palo. A Claro, de nós, 65 megavatios e mando para Madrid. claro, a nós tocaron os dos de Madrid, pero os Manda que lle veces. tocaron os da Xunta falan igual, é dicir, teñen os mesmos problemas e dixéronos porque os que máis nos asesoraron, como dixen ao principio, foron os de Aranca. E a eles caíolles pola Xunta. E están sudando tinta para sacalos de encima. Para parar o proxecto. Quero dicir que non debe haber moita diferencia en que che toque Xan ou Pedro. Porque, ademais, o lobby este eléctrico debe de estar bastante ben relacionado en todos os niveis. Debe de ser unha cuestión de que un ten un amiguinho aquí e outro ali e van orientando así. Senón non entendo. Porque, para empezar, non entendo por que ten que decidir, porque hai un corte de potencia para que decida o Estado ou a Xunta. E o corte de potencia é que se ten 49 megavatios un e se ten 65 outro. Quero dicir, non é unha cuestión desmedida de escala, nin non vexo justificación. É máis, chegounos un rumor de que o Estado iba a pasar ya a Xunta a decisión sobre todos. Un rumor. Non sabemos se iso irá adiante Manda ou non. narices, eh. Manda Sí, narices que ao porque, final esté todo aí. claro, porque como pode ser isto? Polo medio da tramitación, ademais de ser todo oscuro e ocultarse a cidadanía, aínda encima cámbiase polo medio, según parece ser que o único que responden é a mobilización social. Se ven que a xente se espabila moito, daquela asústanse, digamos, e intentan desviar o problema. Usan más os outros. Sí. Dicíanos Leti da Taberna que en Cuntis, nos concellos de Cuntis, Vila Santar e Sobrado, que é o mesmo, que pasa o mesmo, que teñen o mesmo problema que vós en Monferu. O mesmo, e as cidadás non gañan nada, só perde a natureza e a veciñanza, e iso é certo. A perda é para a veciñanza, para a natureza e para o patrimonio, tanto natural como cultural. É dicir, despois dicíanos Eva que non sabía o que vimos de contar hai un cacho que non sabía que está ben saber que administración fai cada cousa e que o teñen amigos nos dous lados e según a zona póñense do lado que mellor sopra o aire, nunca mellor dito, Sí, non? sí. Son como son eólicos. Sí, a nós contáronos os de Aranga que eles entendían que os promotores máis recientes e con menos potencia económica intentaban xogar a carta da localidade, do localismo. Nós somos máis galegos e tal, porque hai aquí promotores que se moven a nivel máis autonómico e, sin embargo, cas grandes que iban máis a través do Ministerio. Eu non sei, e tanto me dá, tanto me dá. Eu o que vexo é que van nos fastidiar a parte da baixa de Monfero, vai quedar moi tocada e vamos comprometer moito un futuro brillante que tiñamos. Porque aí en Monfero di non, hai un artículo que escribín eu que me publicaron aí, que se chama O Futuro, e veño expresar aí. Eu estaba vendo Monfero camiñar pouco a pouco, por inercia, sin nadie facer nada, camiñaba ben. Monfero iba a modiño, pero iba indo, non había conflitos sociales,
A xente cada vez iba vivindo un pouco mellor, todo iba ben, todo iba ben. E agora se nos poñen isto, van nos botar para atrás aquela forza que tiraba de nós, que era o entorno tan bonito que tiñamos. Quen vai querer vir vivir a Monfero despois para descansar? Quen vai querer vir vivir a Monfero para se asentar, para criar fillos ali, para educá-los en paz, para vivir cerca da terra, nun sitio privilegiado, ao lado dun parque natural, das Frajas do Eume, que é o único en Europa e seguramente tamén seña o único no mundo. Sí, sí, sí. Imos ver agora, que teño por aquí preparado tamén, o vídeo promocional de Siemens Gamesa do mastodonte, do máis bestia que teñen. Xa verás como non é a mesma caixa ca que viche ti en Burgos. A min danme ganas, tal como está feito o vídeo, danme ganas de mercar un pao campo do lado da casa, se non fora polo ruido que me vai meter. Porque do ruido non poñen nada, poñen música. Entón, imos ver o vídeo. Manda narices, E véndeno así. ¿Sabes? Ahí, o bicharraco ese, sí, que debe facer un ruido. Ben, vamos a refrescar de novo. Sí, sí. O aparato non é feo. Seguramente a tecnología seña moi boa. Debe de ser unha... Até dá gusto velo xirar aí, todo sincrónico, todo chul e tal, así na infografía, verdad? Pero despois, cando un ten a medio quilómetro da casa, o mellor... Pero... Os primeiros días que da actividade que tuvemos na plataforma, eu teño un compañeiro de estudios que traballa no negocio dos eólicos. Estaba cambiando impresos con ele e dixo, meu, se puidera poñer unha casa. E eu respondi, pero eu tamén, que non iba a poñer unha casa? Pero un pequeniño que non molesta a nadie. Porque se tes na túa propiedade, vamos dicir, suponte que tes nunha esquina dunha leira un eucalipto grande, destes que se plantaron en tempos dos abuelos e que foi medrando. As polas vai encima do veciño. É molesto, non? Non ten o veciño razón a queixarse. Ten. E ti tens que quitarlle o eucalipto. Pero, sin embargo, poden vir estes e plantarche un mega super eucalipto, agobiarte, molestarte, facerche ruido, afearche o sitio onde vives, e eles teñen dereito a poñelo. Sí, sí, é que alucinade, os que estades agora vendo o directo, alucinade coa comparativa de novo, e agora digo vos, o que acabades de ver, o vídeo promocional que acabades de ver, fala deste modelo precisamente, do que vai de entre 5,8 ata 6,2, e de entre 155 diámetros, o sea, metros de diámetro de pá, ata os 170 metros que ten este de aquí da foto da comparación. As longitudes de tubo son de entre 100 e 165 metros. Non digo nada, imaginadevos
165 metros de tubo que non van poñer en Galicia, pero en Galicia ainda que poñan o de 115 con 155 metros de diámetro de pa, que creo que é o que van poñer Siemens Gamesa polo menos no, nos parques de que lle contraten por pola zona noroeste, van poñer o de 155 de diámetro de pa e de, o sea, diámetro de rotor e 115 de longo. Vaise a 170, 270 metros ata a punta, ata aquí na puntiña da pa, vais a 270 metros, unha barbaridade, aínda que seña menos incluso, 240, é que é unha barbaridade, é unha auténtica barbaridade velo así ao lado da Torre de Hércules, que parece enorme. Pero ainda encima aí está pousada aí como se eu pousara un helicóptero, pero para meter ese bicharraco aí ao pé da Torre de Hércules hai que facerlle unha autopista, que senón claro, non virán os camións que levan as palas. Hai que desfacer monte. Falando agora de desfacer monte, imos ver o que nos din por aquí a xente que temos no chat, vale? Imos ver o que nos contan, porque estaban por aquí a falar. Podes cortar xa, puxero. Vale, non volvas mencionar Siemens, que teño todos os electrodomésticos da marca, estou deprimindo algo. Pero que podemos siempre... decir Gamesa, casi pero máis galego. Volvemos, pero vamos, imos aclarar outra vez de novo, Pablo, porque o mellor ti non estabas cando fixemos a aclaración. Siemens Gamesa monta os eólicos. Siemens Gamesa non decide onde se poñen os eólicos, que esa é a peor parte. É dicir, Siemens Gamesa é como... como dicir a DIF. A DIF fai as estacións e as vías e Renfe dille por donde vai a vía. Non sei que empresa se adica a facer encoros, pero seguramente hai unha decisión de donde vai o encoro e hai unha empresa que o executa. Pero a empresa que o executa fai unha obra como ti pos o tellado da tua casa. É dicir, Gamesa ao final pon os eólicos donde lle din que os poñan. O que pasa que as empresas non fan o estudio necesario para dañar o menos posible que deberían facer por ética. O que pasa que a ética nestes días ao mellor non está moi aló. Dicíame Pablo tamén que podía cortar xa o vídeo. Estaban che entrando ganas, Pabliño, de mercar un tamén. Siemens, aí dicía Eva que Siemens non tiña culpa, que como dixo antes Aquilino, eles fabrican o que poden vender, obviamente, claro. E de seguro, verdad, Aquilino, de seguro que os aeroxeneradores actuais son moito máis eficientes que os antigos. Parece que sí, que ese é o motivo de facelos máis grandes. Mas claro, porque... coincidimos que de seguro que o máis lóxico, como dixo alguén polo Twitter a semana pasada, sería repotenciar os que xa hai postos e non facer parques novos. O que pasa que, claro, así non gañan tanto, seguramente. No, además, o que decías é verdad, que se a Siemens fai o que pode vender é o que lle compran, o que lle se encargan. Eles non deciden onde se poñen. Pero atención, porque cando hai unha empresa, cando hai unha industria que produce calquera cousa, esa industria ten motivos para querer que ese produto se aplique, porque senón non terían traballo. É como cando Astano iba mal, porque non había barcos, os de Astano querían facer barcos. Cando non se pudo queimar xa carbón, os mineros queixábanse porque querían seguir sacando carbón. E sempre claro, pasa igual. Se é unha cuestión da economía, é unha cuestión humana. Todos queremos manter o status quo e temos que entender eso. E daquela, claro, tamén hai aí ese empuxe da industria que fabrica eses aparatos para querer potenciar a implantación deses aparatos. Hai pouco li unha noticia dunha fábrica de palas, creo que era en Ponferrada ou non sei onde, era en León, que se queixaban porque os querían levar a producción para non sei onde, para Navarro, para non sei onde, cerrarlle a planta. Claro, que a xente iba a quedar sin traballo. Non me acordo ben de onde era. Sí. E reclamaban que había que producir máis palas, que, por certo, outra cousa, ti falaxe antes do coste energético que tiñan os eólicos. As palas parece ser que non teñen reciclaxe. Non teñen reciclaxe. Despois iremos sobre iso. Pretendía da chegar cara aí tamén. Pues, imos agora, vouche preguntar agora por que actuacións, que actuacións tedes agora mesmo en activo. É dicir, que está desfacendo agora a plataforma Monfero Dinón, que é o que ten agora mesmo pendente, para que se hai alguén no chat que queira axudar ou que queira pasar a voz, que poda botar unha man, ¿no?
Sí, pois ese é o asunto, pasar a voz. Nós primeiro despertamos coa urgencia de presentar alegacións porque había un plazo de un mes para o proxecto de pena do corvo. Agora estamos esperando que saia as alegacións do de Taboada, que salirán en algún momento do futuro. Esa é a parte administrativa. Moita xente que non era de Monfero sinteuse identificada con nós e presentou alegacións para o de pena do corvo. E damos as gracias de todo o corazón que nos fixeron un favor moi grande, porque cantas máis alegacións, máis peso ten a oposición desde un punto de vista administrativo. Pero despois está a outra que ainda é máis importante, e aí vai o de pasar a voz. A sociedade necesita percibir o que pasa, porque aquí perde todo o mundo. Non só perde o que lle poñen os muiños. O que lle poñen os muiños ao lado perde moito, está claro, todo o mundo entendemos. Pero a xente que vive longe tamén perde, porque Monfero é un capital para calquera persona da Coruña, de Madrid, de Barcelona, de donde seña, ou de Soria, que pode vir aquí, e de feito ven turistas, un roteo constante, ven ver as frajas, ven coñecer, ven comer por aí, ven descansar, tirada debaixo dun carballo. Daquela, todo é de todos, todo está para todos, pero se destragamos as cousas, despois non teremos. Daquela, a min faime mal que poñan muiños en Xanceda, que poñan muiños noutro sitio, cerca das casas, encima das explotacións, en sitios bonitos. Non me fai mal que os poñan como puñeron os primeiros, alón riba xa, fora de Monfero, no límite de Monfero, no raño, hai muiños dos de hai 20 anos, que son dos pequenos. Aqueles non fan mal, porque están nunha zona alta, nun monte común, nunha zona con pouco arbolado, longe de seguro das, que ata, das casas. De seguro que ata están pagando un alquiler ou algo polo monte, sí, non? Sí, sí. Sí, claro, claro, claro. Daquela, o malo que agora, coa lei nova, en vez de pagar alquileres, expropian. Eu non sei ben, porque non nos demos enterado ben de que é o que queren facer. De se van expropiar ou van arrendar. Pero se expropian tamén teñen que pagar un xusto precio. Pero mira, a quen lle van expropiar? Ou que lle plantan un muiño na súa parcela? Pero a todos os de arredor que ven como perden valor as súas propiedades, porque xa nadie quere comprar unha casa que queiras vender ti. Porque se ti te vas dali, porque ves aquilo que xa fea, quen xa vai pagar polo que ti queres vender? Fálase de que en promedio está caendo un 30% de entrada o valor das propiedades na periferia dos parques eólicos. E despois, cando van os estudios de impacto ambiental, din, isto vai crear algúns postos de traballo, xa se cuidan de decir cantos, pero nunca falan do que vai deteriorar as economías locales. Nun sitio onde claro, hai un aporte grande do turismo, iso vai abaixo. Pero estoume desviando, onde ibas ti? Que pode facer a xente? A xente o que pode facer é ser consciente disto, pensar, pero isto afecta-me a min, afecta-nos a todos, é un problema social, porque isto é unha bola que se está montando, que está alimentada polas subvencións comunitarias do proxecto dos fondos este Next Generation, que veñen aí, que parece ser que vai ser moita bicoca, e que van ser orientados... Sí, a xenda 2030 esta, además. Sí, sí, e todo isto vai ir orientado a paliar o cambio climático, pero todo isto vai ser retorcido para que se lucre unha xente que non ten nada eu de interés. Teño unha teoría, eu teño unha teoría, e despois vou che ler a teoría da Eva. Eu teño unha teoría que é que a todo este entramado retorcido que diste que están facendo é para rematar, por facernos sentir a nós como consumidores e como usuarios de tecnoloxías antigas culpables por contaminar, e así eles poderse lucrar destas cousas, poder dicir polo ben social imos expropiar aquí un montiño que está preto do Monasterio de Caveiro, pero non lle vamos tocar as pedras ao Monasterio de Caveiro, pero vámonos puñer preto, porque así facémolo ben social e xeramos menos contaminación e tal. Cando realmente o que están facendo é prácticamente poñendo, a min non me deixan poñer unha tela para coller paxariños na lobeira, pero eles poden poñer 13 macroxeneradores aí, que ao final a mortandade dos paxaros e o parecer que lín estes días dos morcegos tamén, ollo, sí. Non só dos paxaros, sino dos morcegos, e aí diz que dos morcegos en moita maior medida que a dos paxaros, que é unha trampa mortal, tanto para parece os paxaros sí, como para os morcegos. Sí, que os reventan.
Parece ser que sí, que hai un efecto aí cando pasa a pala, crea unha depresión, un vacío detrás dela, e o Sí. morcego non ten nin que tocarlle a pala. Con que pase cerca e cruce ese volumen que crea no vacío, o morcego reventa por dentro que o reventa o vacío. Sí, É como é que crea, cando... sí, é como un avión, crea unha depresión por detrás, entonces crea unha succión cara a pala, seguramente. Sí, pois eso Y parece ser que é dicíanos, suficiente para lle reventar o organismo ao morcego. sí, o morcego reventa o esa diferencia de presión e os páxaros dalles golpes ás pas, é dicir, ao final é unha pá que xira unhas 20 veces por minuto, unha cousa así, pero vai rápido. Entón, claro, eles andan voando por aí pola historia e os parques xa sabemos como están postos. Entón, é unha trampa mortal para eles. Vou lanzar agora un comentario que fixo antes a Eva, a teoría de Eva, que é que ten unha teoría propia sobre as renovables. Cando acaben con Galicia, irán pola meseta, pero ali con placas solares. Así que este é un problema máis global do que parece. E supoño que será así en todos os países. Sí, de seguro que sí. Mas, digo-vos unha cousa, e aproveito para anunciar a conversa da semana que ven. En Galicia, hai, que eu saiba, hai unha cooperativa, igual hai máis, pero eu son estou asociado nunha cooperativa de xeración eléctrica que, aparte de fomentar o autoconsumo, é dicir, fomentar a instalación nas casas dun lateral do tellado ou dun tellado dun alpendre ou mesmo na finca unhas placas solares, facilita a compra desas pezas, mais abona o exceso, o sobrante do autoconsumo. É dicir, non nos desenganchamos, estamos con esa sociedade cooperativa recibindo a electricidade e mércannos, abónannos na nosa factura o que nos xeneramos, o que nos metemos á rede. Entón, diso falaremos a semana que ven nas conversas da Lobeira. Vedes que van ser dúas semanas intensas eléctricamente falando, van ser dúas semanas nas que vamos resolver moitas dúbidas, porque xa vos adianto que lles vou preguntar todas as miñas dúbidas, que son moitas, sobre da factura eléctrica, e tamén que nos explique, por favor, para os que non os saibades, eu xa sei, xa son socio, pero que explique como facerse socio desa sociedade cooperativa, a única, creo, aclararánolo para a semana, a única galega, realmente galega, porque Xenera non é galega, ao parecer, é unha empresa que se viste de galega, pero non ten capital galego, pero esta é unha sociedade cooperativa que se chama Nosa Nova Enerxía, e Nosa, é que nunca o digo ben, Nosa Enerxía, Sociedade Cooperativa Galega, creo que é, Nosa Enerxía, Sociedade Cooperativa Galega. E falaremos con eles a semana que ven nas conversas da Lobeira. Imos seguir falando con Aquilino. Entón, bueno, o da repotenciación tiño aquí apuntado, pero xa cho dixen. Entón, preguntábanos por aquí o Iago Pego, que o tivemos hai un par de semanas aquí nas conversas, cal crees ti, Aquilino, que o beneficio real do goberno, do autonómico ou do estatal, tras unha implantación tan masiva e tan invasiva de eólicos na xeografía galega. Porque el di que imagina que non se trata únicamente da obtención de enerxía limpa, que hai algo máis. Serán as subvencións ou que será? Mira, é difícil dicir nada, porque a situación energética de España non se entende. Non se entende coa razón. Daquela ten que haber outros mecanismos que quedan fora da razón, da técnica, digamos. Non se pode entender a situación. O que pasa aquí non se pode entender. Aquí sempre vamos ao mismo. Xa pasou no outro boom das renovables, de cando Zapatero, e despois que empeorou o Partido Popular, e despois que... Non. Iniciou no Partido Popular cando Aznar, despois empeorou na Zapatero, despois o Partido Popular cortouna. Agora estamos metidos en pleitos e hai que pagar indemnizacións. Aquí sempre é o mesmo. Aquí as cousas fanse escondidas, tapadas, con intereses ocultos, que non son os da sociedade. Sempre é o mesmo. Eu non entendo isto, non o podo explicar, se non é a población dos lobbies que están intentando, porque son un sistema como o parasitismo. Se ti naciches pulga, faiche falta un can e pinchar esa sangre dele. É que igual. É daquela... Sí,
É unha cuestión de parasitismo e punto. Porque España está gastando cartos por todos os lados en subvencións e despois os cidadanos pagan de enerxía a un coste desmedido, a máis estamos contaminando. Daquela, eu ao final paso do rollo que están soltando por aí das justificacións e dos absurdos, como a decir, non, non, é que somos unha potencia eólica, daquela temos que desenvolver o sector eólico, pero isto de por sí non é un objetivo. E daquela eu procuro ir pensando, seguindo o pensamento de xente como este centenario inglés, James Lovelock, que é un sabio inglés que xa está moi velliño, xa ten 101 anos. E este home, que xa estuvo implicado na guerra do ozono, e sempre foi tendo razón no que decía, acaba por decir que é unha locura isto de querer resolver todo coas energías que lles chaman renovables. Para empezar, non hai nada renovable, nin hai nada verde. No. No, porque como falábamos antes, verdade, están tendo que quizáis é a razón pola que non repotencian. É dicir, están tendo un verdadeiro problema coas PAS, porque as PAS dun aeroxenerador vouvos amosar a única macroturbina que está a día de hoxe aínda montada, vale? Que me pasa o meu contacto na sombra. Entón, vouvos amosar a única que hai montada polo de agora para que vexades o seu tamaño en comparación cun camionciño que está aí abaixo. Vale, iso é un tráiler, pois mirade a magnitude, non? Pois a pala chegará máis ou menos ata esta altura, ata a altura onde está o cursor do rato. Entón, o problema que están tendo agora, ao parecer, é cos berquedoiros, os berquedoiros das PAS. Porque ademais é fibra de vidro, non se pode deixar aí no monte de calquera maneira, aínda que haxa porcos que o fan. Entón hai que refírome, hai que reciclala dunha maneira, empaquetala, enterrala, e ao final iso vai supoñer un problema de narices tamén, que diso non se fala, Sí, pero se enterras estás externalizando o coste. Se enterras estás barrendo para debaixo da alfombra. Agora vamos considerar canta enerxía necesitamos para volver para desfacer esa pala, para extraer de aí todo o que ten, e aproveitar darlle outro uso e non enterrala, daquela canto iba a contaminar toda esta cala. Isto é un absurdo. É un absurdo. Ao final, todas estas historias e o rollo, as explicacións que dan e os datos para confundir a xente, nublan-nos todo. Daquela eu dicía antes, eu intento simplificar, para poder entender algo. E non consigo buscar ninguna explicación ao que fai España. Non vexo a ganancia, eu non a vexo. Ten que estar oculta e ten que estar por detrás, porque non consigo ver a ganancia. Non podemos parar o cambio climático desta maneira. Cantos máis muiños poñemos, máis gas vamos queimar cando non hai vento. Porque non hai vento sempre. E coa enerxía solar... Claro, é que ese é outro dos peros da enerxía eólica, non sei, que tiña eu apuntado por aquí, os pros e os contras, non? E os aspectos negativos da eólica é que o vento, primeiro, non sopra sempre, e cando sopra non fai a mesma velocidade sempre, entón ten un rango operativo, os eólicos teñen un rango operativo de entre 11 e 90 km por hora. Entón, a máis de 90 km, é dicir, un temporal de 95, 100 km por hora para un parque eólico. Párase automáticamente. E a menos de 11 non xiran tampouco. Despois, falaba de, claro, non é só o parque eólico, é tamén toda a liña de alta tensión que vai a ese parque, cruzando o monte por donde lle cadre. Normalmente tiran pola liña máis fácil de facer e máis recta posible. Despois, os estudios ambientais que son carísimos, porque ao parecer facer un estudio ambiental a esa magnitude é moi caro, entón abaratan moitos costes aí e pasan de seguro que pasan moitas cousas por alto. E despois, falaba de onde lin eu, falaba de impactos visual, sonoro, ambiental e arqueolóxico. Arqueolóxico e paisaxístico, o sea, visual é paisaxístico e arqueolóxico é arqueolóxico ou xeolóxico, é dicir, que haberá zonas nas que hai mamos ou pedras ou tal e non se pode facer, ou non se debería poder facer. E despois da vida útil das PAS é o que xa falamos da mortandade das aves e dos morcegos, que iso é unha pasada. Estamos vendo aquí na imaxe a comparativa con respecto a Torre Infiel, a Torre da Liberdade, que mide 93 metros, o Coliseo de Roma,
ao Partenón, que mide, que é inmensa. É dicir, unha torre de 200 metros, un eólico que a punta de pá teña 200 metros, é dicir, dos macroeólicos pequenos, por dicilo así, vai por riba das agullas da Sagrada Familia, que manda narices, eh? As agullas da Sagrada Familia que están a 172 metros, e que é unha pasada. Esta imaxe é de aldeas libres de macroeólicos, que vos quede claro. E imos seguir aquí, que tiña eu por aquí. Toda esta experiencia vosa levamos a crear, pois, como un, como lle chamamos nós no, na Armada, no, na Marina, un guía burros, non? Unha guía de que facer se che plantan un parque de eólicos ao pé da casa, da que eu xa tomei nota, porque sí. Quizáis sexa esta a forma de actuación que seguistes a raíz dos primeiros erros que tivestes, que comentabas ao principio. Foi do ser esta as leccións aprendidas, no? Do actuar ao principio. No, bueno, eu entendo que a idea de facer esta guía foi ver que viña máis detrás. E nos sentímonos tan agradecidos do que nos axudaron os da Aranga e outras asociacións que xa levaban diante, e daquela pensamos, pois vamos poñer aquí esta guía, porque como andábamos nos perdidos, o que acaba de aparecer o proxecto agora anda tamén perdido. Cantas máis ferramentas a tope, mellor. E daquela, todo o que se poida axudar, así vamos amplificando, que tamén é pa ben noso ao final. Non deixa de ser unha actuación tanto egoísta. Porque isto requiere dar a conocer e que se involucre toda a sociedade, que a xente tome conciencia disto que está pasando, porque é un impacto moi grande sobre Galicia. É un impacto moi grande, sobre todo a España, porque outro día fomos a Zaragoza, como falamos antes, aquilo está perdido. Aquela xente, eu non sei o que fixo pa opoñerse ou non, ou non sei, pero aquilo está completamente minado. Vamos facer aquí así tamén. Vai ser Galicia, como decía este compañero de estudios que teño, que mencionei antes, vai ser o futuro paisaje galego, ver todo cheo de moños por todos os lados. Sin haber un horizonte. É unha tristeza. Entristece moito, eh? Sí. É unha tristeza. Porque que herdamos de nosos pais? Que nos deixaron? Nos chegamos aquí, caramba, herdamos un mundo precioso, bonito. Todo para explotar, para aproveitar. E que vamos deixar detrás? Vamos deixar, ademais, dicindo coa excusa de salvar o mundo, vámoslo acabar de descompoñer máis rápido ainda, porque isto non nos vai resolver o problema climático. E non nos vai resolver, porque isto non está pensado para resolver ningún problema climático. Isto está pensado para que sigan facendo negocio os que veñen facendo negocio. Sí, sí. Non hai máis. Non hai máis. Isto é un engañabobos. O que pense que se vai salvar o mundo con isto é un engañabobos. Dicía hai pouco, vin en YouTube unhas declaracións de James Lovelock, deste velleño inglés, cando lle pasaba el tamén no sur de Inglaterra disto. Había un parlamentario que decía, no, o que fale mal da eólica está indo en contra de salvar o planeta. E saleu este home cargado do peso da súa reputación e dixo, este home é un auténtico nazi, non se pode decir isto. Se eu pensar que íbamos salvar o planeta enchendo de muiños o sur de Inglaterra, eu estaba contento con iso. Porque que importaba sacrificar o sur de Inglaterra para salvar o mundo inteiro? Que importaba sacrificar Galicia para salvar o mundo? Só que aquí non se vai salvar nada. O que vamos a empeorar o máis ainda. Isto non vai resolver nada. O problema é que ao final os muiños van a traer, sí, vale, máis enerxía verde, para decir, temos máis enerxía verde, pero este é o mismo conto que os coches eléctricos. O coche eléctrico non é o coche definitivo tampouco. Sin duda, perdón un momento. Agora, como o vento cando sopla, cando non, daquela, agora din, vamos poñer moitos muiños, como nos vai sobrar corriente cando sopro vento, non sabemos que facer con ela, vamos a jardar fabricando hidrógeno. E despois con ese hidrógeno, é como a que en Sila, poderemos jardar o exceso de vento, volvemos a jardar, e despois vamos gastando máis adiante, non? Solo que os rendimientos vanse encadenando, e cando perdes un 30, un 40 cada vez, cada paso que das, generar, transportar, fabricar o hidrógeno, transportar o hidrógeno, queimar o hidrógeno, ao final, para obter un, ao final, tuveche que gastar 50 e contaminar por 50, agredir o planeta por 50. E isto era o que decía Lovelock. E aquí vamos a facer exactamente o mismo que decía Lovelock. Sí. En Inglaterra, vamos a facer aquí.
coa justificación esta, que ao final o que deixa a comisións é ganancia en todos os pasos intermedios. Esa é a ganancia que dá. Porque desde o punto de vista ecológico eu estou convencido de que isto non vai valer para nada. É que dá que pensar. Polo menos dá que pensar. Cando che están vendendo un... é dicir, cando che están vendendo como unha mellora ecológica, ¿no? Unha mellora ecolóxica, pero resulta que a mellora en si mesma vai por unha parte en contra da ecoloxía, porque mata paxaros, mata animais, contamina o medio ambiente visualmente, a nivel posicional non se poden plantar árbores debaixo deles tampouco. Entón, ao final dis que é bon, pero non é tan bon. No, dis que é bon, pero é malo. A primeira prova de que é malo, isto viña unha caricatura no teléfono dunha vez, aí no teléfono, no periódico unha vez, e decía aí un outro, dice, se fora bon, non viña solo. E é verdade. Se fora bon, non viña solo, había que ir por ele, porque nunca veo solo nada bon. Sempre vai que ir buscar. E aquí non solo ven solo, senón que ademais ven en silencio. Ven tapadiño. Ven de tapadiño, porque sei que tivestes un problema co alcalde de Monfero, pode ser? Mira, isto eu non sei nin por que foi, nin como non foi. Eu vou dicir, vou falar dos datos, que é o que podo falar, o resto son todo conjeturas. Eu dixen que nós enterámonos do asunto polo proxecto de Pena do Corvo. E non nos enteramos de que había un ano que estaba rulando no seu proceso administrativo outro aínda máis agresivo, o de Taboada, que é de EDP. E non nos enteramos, a pesar de que o Concello recibeu unha consulta, igual que a Xunta, no tempo do confinamento, creo que foi en outubro do ano pasado, recibeu unha consulta. Quero dicir que no Concello entrou unha consulta do Ministerio dicindolle que estaba que recibiron ali unha solicitude dun promotor de facer un parque eólico ou poñer tantos muiños aquí, aquí e aquí, a ver que opinaba o Concello, que tiña que decir o asunto ao Concello, igual que lle mandaron á Xunta. A Xunta contestou, informou negativamente, porque alegando que estaba fora das áreas de desenvolvemento eólico que tiñan eles. Que ao final iso tampouco vale moito, porque hai esa excepción, que ainda que esteña fora delas, como seña para un proxecto tractor, que eu barrunto para min que ese proxecto vai ser o hidrógeno das Pontes. E por aí van justificar. Pero o caso foi que o Concello recibeu esa comunicación e o Concello contestou, é dicir, que leuna porque contestou, sabemos que contestou porque despois de moito padecer, pois, soubose unha que se recibira e outra que houbera contestación. E non houve máis. Non se dixo nada a nadie, non se soubo nada. A contestación foi puramente cunhas indicacións das disposicións do urbanismo que había que respetar e tal, ou seña que ali non se veu nada malo. Isto son os feitos. Despois o resto, cada un analiza os feitos. Dous veciños de Monfero tomados ao azar non darán o mesmo análise destes feitos. Daquela eu non quero facer a miña valoración porque seguro que non coincidirá cada outra xente. Pero os feitos son estes. O Concello recibeu unha notificación en outubro do ano pasado, contestouna, ou seña que, é dicir, xa non é posible que a reciban e non a lean, porque hai un registro, hai uns procedimientos administrativos e non pode ser que se reciba e que non se lea. Pero que ademais contestouse, co cal, pois, xa queda todo dito. Imos lanzar... Dime. Teño que decir tamén que bueno, hai que entender a xente, cada un ten os seus motivos, non sei, hasta é posible que pensaran que non sei, que non era un curso tan mal, o Concello, a todo isto, os Concellos reciben Pode cartos. Ser. Sí, os Concellos reciben cartos, os cartos sempre veñen ben. O que pasa é que ningún Concello, creo, como a ninguna persona, no seu sano xuicio, que vive nun sitio onde lle gusta vivir, que ten unha vida, aínda que non seña millonario. O hipoteca desta maneira, non? Claro, exactamente. Que viña alguén dicirche, bueno, pues mira, para ti vai haber tanto aquí, con isto podes facer isto, outro, bien, pero daquela eu, con isto, que fago? Porque isto é como o caso de cando Diógenes, aí que estaba arrimado a unha parede, e veo Alejandro Magno, e dixo, e hombre, Diógenes, que faz aí, hombre? Hoxe estou de bom humor, pídeme calquera cousa que te aconcedo. E o outro dixo, pues mira, se te puderes quitar que me tapa o sol. Pois nós xa estábamos ben. Ou, lo menos, eu estaba ben, creo que como amigos máis.
Dinos aquí dos do rei que cal sería entón a alternativa a non usar os eólicos en gran parte do país ou xenerar hidróxeno verde. A alternativa, vimos falando dela dende o comezo, sería repotenciar con eses novos aeroxeneradores os parques eólicos xa existentes, os que están, pois, no, como di el, pois nun monte comunal, con alquiler, etcétera, etcétera, pois renovar eses aeroxeneradores que xa están bellos e que xeneran a 2,2, pois cambialos por un xenerador de 5,5 ou de 6, é dicir, rendindo 3 veces o que rinden os antigos, non poñendo os novos. Vale, non facendo o que comentaba Eva anteriormente de que no, en Bergantiños retiraron muiños grandes para poñer pequenos e poñer máis. Iso non, iso non está ben. Vamos, creo eu que non está ben. Vou lanzar agora un vídeo e despois falamos desta lista de que facer cando un parque eólico chega a vosa aldea. Imos lanzar o vídeo de ACLP Roxín Roxal que fala dun parque eólico que deron paralizado no Iribio, pero que o mal xa estaba feito, porque fixádevos como deixaron unha zona ben, ben bonita, como a deixaron tras a paralización. Como viades, o parque paralizouse no 2019, estamos en 2021 e esas eran as imaxes. Ninguén refixo nada, ninguén retirou e levou nada, nada de nada. Todo quedou como estaba a medio facer. A min isto pareceme de multa. Pero bueno, imos falar agora, Aquilino, se che parece, desta lista que tedes na vosa web, vale, de que facer, que é, como dicía eu antes, como un guía burros, no, mal chamado guía burros, porque burros non somos, pero que facer cando chega un parque eólico a vosa aldea, no? E poñedes aquí o primeiro é non desesperarse. Como desesperan estas cousas, verdade? Porque o peor de todo isto é a impotencia que lle entra un de non poder facer nada, non si? É verdade, é verdade. A min dicíame unha veciña, dicíame que hai xente que chora, non? É para chorar. Porque ti estás na túa casiña, onde naciche, no sitio onde se criaron N generacións dos teus pais. Tes ali as cousas de toda a vida, é un apego, unha raíz, sei, aquel sitio estaba ben, era como as imágenes dos dibujos de Heidi cando estaba na montaña, zoaba o vento, estaba ben. Sí, cada un ten o seu sitio, non? É o sitio onde está a gusto. Daquela, pois de repente, igual que os de Canarias, apareceulles un volcán, a ti aparece un paisano que che pon ali, solo que o volcán non tes a quen botar a culpa. Claro, cousa de Dios, é natural. É natural. Ah, exactamente. Pero os moinhos non. Pero o eólico poñen, no, joder. Claro, claro. E ademais, por que poñen o eólico? Porque volvemos ao que decía o inglés, se fora para salvar o planeta, pero non é para salvar o planeta. Se fora para salvar o planeta, facíase de outra maneira. O planeta non se vai salvar co que estamos facendo. Que vamos seguir queimando gas cando non haxe vento. Daquela, ese é o que máis fastidia, a desesperación de decir, en realidad estou nun sitio onde aquí estou unha democracia, hai leis, hai xueces, hai todo isto, e sin embargo, pois, a min chapa má vida sin máis, e non teño defensa.
Pero a defensa, pois, vai aparecendo despois, pasa a desesperación, vai aparecendo a defensa, sendo todas as cousas que fomos poñendo aí. Pois hai que descargar os documentos que te ofrece o promotor no proceso administrativo, e buscar maneira, e alejar, e facer ruido, e chamar portas, e vai xinto, a ver. Vou facer un comentario agora para toda esta xente que viven nas cidades ou que viven en vilas grandes e que ao mellor non sufren este problema tan de cerca e ven como poden pensar que a xente do rural somos egoístas cando non queremos os eólicos preto, non? E é que, é dicir, se vives preto dun parque eólico, é que hai moitos factores, é dicir, o mesmo que en Cataluña estalles pasando tamén no parque natural de Cadaqués, en Rosas e Cadaqués, queren dispoñer un parque, un macroparque de macroeólicos mariños, vale? Ali. E claro, non é o mesmo ver un amencer dende Cap de Creus, que é a punta máis ao leste da Península Ibérica, como se ve agora, que é o mar e o sol saindo por detrás do mar, que velo con o mar con 20 ou 60 eólicos e o sol saindo entre eles. Non é o mesmo nin parecido. Entón, iso tamén é de valorar. É dicir, é certo que non nos dá enerxía, pero hai outros sitios ou outras formas de poñer esas cousas sen que estén tan jodendo a tanto. É dicir, e falo da paisaxística que quizáis é a menos lesiva. É dicir, a min ao final, que o paisaxe se vexa un eólico, pois podo pasalo por alto, pero o que non podo pasar por alto é ruidos, contaminación, porque todas o que dicía Aquilino, no, que teñen que facer auténticas autopistas para pasar, dadevos conta que si o rotor ten de diámetro 170 metros, estamos falando dunhas pas que ao mellor rondan os 90. Son 90 metros claro, 90 metros de pa que ten que viaxar polo monte. Entón non sei. Aquí, por certo, para Eva Patiño, cando se anda por aí, aquí nesta zona é onde pon o que comentábamos antes, Aquilino. Isto que resalto aquí en Oscuriño, o que poñía, no, de que se o proxecto que che afecta publicado está publicado no DOGA, no BOE ou no Boletín Provincial, xa tes posibilidades de descargar as EIAs, o estudo de impacto ambiental e todo o rollo, no? Pouco máis adiante, sí, fala dos tempos de cada un, ¿no? Si os publicamos. Problemas son os tempos. Sí, problemas son os tempos, que os tempos. Fala que si é o de como saber quen o proxecta, pon que si é no DOGA é proxectado pola Xunta, ¿no? E si é no Boletín Oficial do Estado ou no Boletín Provincial é do Estado, do Ministerio, claro, de Claro. Pero como enterarse? Porque quen leo o BOE ou o DOGA todos os días ou os dous? Eu non. Claro. Como enterarse? Pois o normal é que vai pasando a voz dos para outros, que se entere un e que entre en pánico, como poñía aí, é produto dese pánico que empeza a falar con todo o mundo e que corra por aí. Daquela, bueno, iso tamén é un pouco inevitable. E despois hai que atacar a fase administrativa, porque a administración ten os seus mecanismos e non se pode ignorar, é fundamental defenderse pola vía administrativa, pero tamén eu son da opinión, e como a mí moita xente, é fundamental. Ainda non sei se non será máis importante que a fase administrativa, isto que estamos contribuindo nós aquí, e gracias pola ocasión. Nada, nós facemos todo quanto podemos buscar. Para iso estamos aquí, para iso estamos aquí na Lobeira, para visibilizar estas cousas. Oh. Sí, pois pues isto é fundamental, porque a xente ten que saber que está perdendo todo o mundo. Un madrileño perde se se poñen moinhos nun sitio como a Monfero, porque tamén era dele. Un coruñés perde. Sí, é que ademais o problema disto é que o da cidade, non, que non o sufre así de primeiras, non, porque non vai escoitar ruidos, non vai ter a súa cidade, vai seguir impoluta, vai seguir ou che de merda, depende que cidade sexa, etcétera, etcétera, pero claro, cando vai ás Fragas do Eume, ai, que bonito, que paz había, que non sei que, xa non vai ter paz nunca máis, é dicir, non, porque por donde entre vai ter ese dos eólicos. Entón, ao final,
hai que pensar un pouquiño, no, en todas as partes, no, en todo o que nos vai fastidiar a nós. Dicíades aquí tamén que hai que facer reunións veciñais, paso así rápido por uns cantos puntos e seguimos falando, que hai que facer unha reunión veciñal, que é propicio facer un mapa, como este que vedes aquí, pois situando os eólicos con respecto a edificacións e tal, facer un grupo, xa sexa de WhatsApp, de Telegram ou do que sexa, publicar un artigo, hai uns cantos, tedes uns cantos publicados na web, non si? Mesmo sí. Dixeche antes que había un teu. Sí. Fundar unha plataforma, a plataforma xa teñen fundada tamén, e exixir ao concello. Que é iso de exixir ao concello? Imos aquí. Bueno, aquí. Eu isto foi o que tivemos que facer nós. Eu podo decir o que tivemos que facer nós. Porque as administracións en todos os niveles estamos vendo que se non están, son conniventes. Se non están do lado do promotor, compórtanse como se estuveran, falando en plata. Desde arriba a baixo, así como hai, soubemos de algúns alcaldes por aí bravos que se poñían desde o principio en contra do asunto, e algún incluso facía alguna declaración dicindo no, mentre eu teña aquí non se vai poñer moño ningún, que vou parar como poida. Cales foron? Sabemos, temos nomes. Resolveu, non me acordo. Non me acordo onde era. Había un alcalde, non me acordo porque foi vai bastante tempo, pero ha de haber alguén que o sepa. Pero había un alcalde, eu non sei se era por Pontevedra, pero non me acordo do sitio. Pero houve un exemplo dun alcalde que fixo unhas manifestacións así en ese sentido. Decía, non, mentre eu teña aquí isto non se vai poñer. Fago que faga falta. Se fai falta, me meten un peito, metemo, pero non se vai poñer. Pero esos son casos moi excepcionales. Non se pode tampouco esperar que a maioría da xente faja así. No noso caso non foi así. No noso caso, houve que, pouco menos que houve que forzar cun desmontable, para saber se recibiran alguna consulta, que dixeran. Así como, cando veo o de Pena do Corvo, parecía que seguían un malestar popular, que axudaban, fixeron unha alegación, e ta, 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 ta. Despois, descubrimos que co outro non fixeran absolutamente nada. É dicir, non dixo que o fixeran a mala fe, só que non fixeron nada. E daquela perdeuse moito tempo, é unha opinión preciosa, unha oportunidade preciosa, perdón, de irmos nós traballando para nos defender. Claro, porque despois os tempos, era o que dicíamos antes, non? Os tempos son moi curtos. Faime gracia a última frase dese parágrafo que tedes aí, nese lado, así resaltado, que pon, demandarlle cada cousa por rexistro para ter con que actuar despois ao final, porque contra o final da lista xa é outras alegacións, pero aínda non chegamos aí. Entón, di o de exixir o concello e é exixir pois os estudos de impacto ambiental, no? É todo o que teñan do proxecto, no? E demandarllo por rexistro, é dicir, como medio obligándoos a darcho, porque se non cho dan están incurrindo en falta, non? Claro, porque coa administración sempre hai que andar así. A administración, cousa que non queda documentada é que hai unha prova de que foi feita, esa cousa desapareceu, nunca existeu, non había. Sí. Na administración que non estea reflejado nun documento, non existe. Despois poñedes aquí, pois, eso de abrir redes sociais, xa eu penso que estades en todas as redes, estades en Facebook, en Instagram, en Twitter. Nos tivemos moita sorte, porque temos veciños que xa estaban eles moi vinculados a estas cousas. Isto é un factor de puro azar. Non? Noutro colectivo pode cadrar que non haxa así ninguna persona, pois teránse que espabilar máis. Así como nós tivemos que espabilarnos para outras cousas, según o que checais, según os medios cos que contas, pero despois está a solidaridade da xente que é moi grande, é unha maravilla. A xente traballa, a xente colabora, xente que nunca conocemos, ni sabíamos deles, pois axudounos moito. Estas cousas de ver no Google Earth, os moinhos, como se iban ver, isto apareceu xente que non cobrou nada por facer aí, que sabíos cantas horas traballou, ni siquiera vive no Monfero. Pois,
Bueno, vamos. Poucos cobramos, ¿eh? Poucos cobramos aquí. Aquí non estamos cobrando tampouco. No, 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 pero quero decir, hai persoas que xa dedicáronse ao altruismo por naturaleza. Hai claro. Que aínda que perdamos aínda que perdamos a esperanza, aínda queda xente boa no mundo. Claro, entón, claro, claro. Abrir redes sociais, que xa estedes, como dixen, xa estades como Monfero Dinón. Si buscamos Monfero Dinón en Instagram, Twitter, Facebook, atoparemos a rede, sen problema, ademais. Ademais, é moi ilustrativo porque vese este logo daqui, esta cartelería, que é outra das cousas que poñedes aquí, facer imaxe gráfica, que vemos aquí na foto, no? Pois toda a imaxe gráfica, vemos máis mapas e tal. Despois, contactar con outras plataformas e exixir de novo ao Concello asesoría técnica e xurídica. Deu bola o Concello de Monfero? Bueno, vamos a ver. O Concello de Monfero, nós fomos empuxando. Isto tamén é normal. O Concello, digamos, que non ten enerxía vital, non anda. Pero eu considero normal, porque o Concello está nas súas funcións de todos os días, isto tamén é unha cousa nova para eles. Non, que apareceu aí o revuelo que causou, pois eu supoño que non o esperaba, que a xente dixera, ostras, isto non o queremos, isto non o queremos, isto vai ser un acabose. Daquela, pois o Concello botou a andar, pero claro, as administracións non son como un grupo de personas que digan, aquí que facemos, me caches, hai que defenderse, pois armamos aquí. O Concello vai a modillo, sempre vai a modo. Eu non sei se haberá algún Concello que consiga ir rápido, o noso vai a modo. San Sadurniño. San Sadurniño foi rápido. Bueno, pois mira, sempre hai excepcións para todo. O noso non, sí. O noso anda a moda, hai que fincar moito. Bueno, sí, pois buscaron aí unha xente que de feito fixo unha alegación, pois unha alegación decente po proxecto de pena de corvo, que é o que pasou a fase das alegacións. O outro ainda non chegou a ela, porque van por outro camiño e ainda non fixeron esa fase. Pero fixeron esa alegación. Ahora, se nós non facemos nada, se a vecindade non se organiza, se non se dan os pasos que hai aí antes, se nadie mostra o seu desacordo, eu teño claro que o Concello non alega nada. Claro. Porque o Concello entende que a cousa está ben. Claro, é que ao final o Concello, se non recibe queixas e o que vai recibir da promotora, en este caso, pois, de EDP, no caso de Pena do Corvo, ou de Iberdrola, no caso do outro, se vai recibir cartos, pois ao final... Sabes, é unha cousa que sí. A eles venlle ben. Se ninguén se queixa e só van recibir cartos, pois mira. Exactamente, exactamente. Despois poñedes aquí o de contactar con biólogos, abogados, arqueólogos e técnicos. Tedes contactado con esa xente? Sí, sí, sí. E hai que agradecer moito o altruismo outra vez. Claro, ti non podes esperar que unha persona que ten que utilizar o seu tempo pa actividades lucrativas que ten que comer. Decía dunha vez Isaac Asimov, o gran divulgador, decía, eu escribía por o que me gusta. O que pasa é que o carniceiro pídeme cartos pola carne, o pescadeiro polo parrocho, daquela eu teño que cobrar polos libros. É que temos a manía, verdad, temos a manía de querer comer cante tres veces ao día e de querernos calzar con uns zapatiños que abrigen un pouco en inverno. Entón, claro, hai que sacar panoxa de algún lado, claro. ¿No? Exactamente. Despois, o de redactar o modelo de alegación, que xa dixeche, que é o de Petón do Lobo? Que é unha asociación ou que? Pois o de Petón do Lobo teñen un problema como o noso, e daquela teñen tamén unha organización. O primeiro que levou o castañazo sirve yo aos outros todos. Estes tiñan unha alegación bastante ben feita. E daquela digamos que a nosa construímola encima da deles. Ademais, bueno, asesoráronos moito, moito. Non se pode pagar de ninguna maneira. Bueno, ou si se pode, mira. Para que sirve isto que estás mostrando aí? Para pagar pola cadena de favores o que nos fixeron. Non llelo pagamos a eles, pero pagámoslo a outros e con suerte outros pagarálles algo a eles máis adiante na vida. Ao final, o mundo, eu coido que o mundo, ao final, como dicía, vou aproveitar para lanzar un comentario que nos facía antes BioTDC, que dicía feliz como a bióloga das constantes referencias feitas a James Lovelock, ecólogo e creador da hipótese de Gaia, moitas lembranzas das épocas da universidade, obrigada pola conversa.
dicía ela iso e dicía eu, claro, a teoría de Gaia ao final é que todo repercute en todo, ¿no? Todo o que fagamos hoxe pode traernos problemas ou beneficios mañá. Se peor. O que facemos é ben... Sí, pero claro, peor. Se, claro, digo, se peor. O que facemos é ben, vai nos traer moita máis beneficio e se o que facemos é mal, vai nos traer moito máis prexuicio, ¿no? Entón, despois, unha vez que tedes maquetada e feita o modelo de alegación, imprimides as alegacións e a xente firma, que é o que están facendo nesta foto de aquí, ¿no? Con total generosidade. Ademais, unha resposta encantadora á xente, porque a ver que se lles perdía en Ferrol ou na Coruña, pois ali a xente interesábase, firmaba, vamos, que ben, encantadores, que ben, encantadores. Que ben. Logo, poñía por aquí presentar as alegacións por escrito e que o grupo Plomadas ese que pon aí. A ver. Este de aquí. Grupo Plomadas. Sí. Confeso que desconozo o que é iso. Escápase, non sei, me cago en... E despois, presentar as alegacións, non? Despois, tras presentar as alegacións, pois falades de que hai que preparar o contencioso administrativo. Estades nesa para o Pena do Corvo ou aínda non? Nos aínda non chegamos a eso, porque agora a administración ten que resolver se verdadeiramente ese proxecto merece ser feito ou non. Claro, se a administración deixa avanzar o proxecto, se o declara de interés público, pois nós non teremos máis remedio que pleitear, o cal é un problemón, porque para pleitear, claro, fai falta diñeiro. Claro, e eles teñen moito e nós temos pouco. Pouco. Claro. Porque digamos que o altruismo, as cousas que non se traducen en carto, que se poden facer con traballo, pódelo conseguir porque a xente vai chodando. O problema será cando teñamos que pleitear. Ese é o problema, non? Realmente o problema é ese, que aquí o que fala desde crowdfunding, merchandising, claro, de facer camisolas, de facer un crowdfunding onde a xente poida aportar o que queira, etcétera, etcétera, non? Sí, porque eso, bueno, son cousas que eu non sei. Se chegan, haberá que afrontalas, porque non vamos entregarnos por nada. Eso de ninguna maneira. E despois, por último, persoarse. Que é persoarse? É dicir, personarse nunha causa. Sí, a personación, unha persona que está afectada por un procedimiento ten dereito a que a consideren personada. Bueno, este é o técnico, o término legal. A cuestión está en que se non te personas, nadie che vai decir como está andando o procedimiento, nadie che vai dar conta de nada. E daquela non tes acceso á información, ti faz unha alegación e aí quedas. E non te vas a enterar do que pasa hasta que non estea resolto. Pero se te personas, daquela administración ten obligación de irche comunicando os pasos que se van dando e as novedades que vai habendo. E daquela ti vas estando informado. Por exemplo, nos alegamos en contra. Daquela, agora a administración pedirálle contas ao promotor e dirálle, mira, que esta xente protesta por isto, por isto, por isto. Ben, o promotor pode reformar o seu proxecto, non te preocupes que o cambio así, cambio aquí, xa disminuí, xa non hai molestia ninguna porque xa fixen as miñas contas. Ya. Se non estás personado, a ti nadie te vai decir nada. Pero se estás, claro, personado, a administración vai te dicir, oiga, comunicamos isto á promotora, a promotora contestou con isto. E daquela ti tes ocasión outra vez de dicir, sí, pero está mentindo, porque mira, non é así como che di, porque agora é así, é así, é así. Ou claro, senón... tes a opción de iniciar unha alegación en cada notificación que che fan. Sí, ti podes te seguir defendendo, mentre que se non estás personado, ti quedas ao margen e non te enteras. Terás que buscar, claro, enterarte por un amigo ou por donde poidas, por un que esteña personado, pero non. Pero o da personación, ademais, non pode facer todo o mundo, porque tens que ser parte afectada e, ademais, non está claro quen é parte afectada. E aquí, nestes asuntos, a parte do Concello e da Xunta, que estes son parte afectada por razóns obvias, pois os particulares parece ser que lles consideran afectados se che pilla unha finca que seña túa. Ben un muiño ou dentro da poligonal, porque todo isto está ten un límite geográfico, unha poligonal, donde caen dentro os muiños e hai unha zona de afectación que ven definida. E define ao, claro, promotor.
No noso caso, o proxecto cos generadores máis pequenos ten a poligonal moi grande. O proxecto cos generadores moi grandes ten a poligonal moi pequena. Claro. Está moi ceñida aos aerogeneradores. Pois se non tens unha finca aí, non te reconocen como afectado. Como te podes alegar igual, pero non te van a aceptar a personación porque para eles non é parte afectada. Claro. Dinos aquí a BioTDC outra vez. Moi ben traída a conversa, estou a seguir un proceso semellante na Reserva das Mariñas Coruñesas, con o noso querido Monte do Gato, que era o que víamos antes na queixa que facía Roxín Roxal, no? Que non deixáramos que en Monte do Gato fixeran o mismo que fixeran noutro sitio. De por medio de tres concellos en loita, Coirós, Ozacesuras e Aranga, veciño de Monfero, que diz que vos axudou moito, non? Aquí. Moito, moito, moito. Ojalá se vayan ben. E ponnos aquí que un prazer desconectar un pouco de tanta lectura de legislación e apertase moito suceso. Ata outra, Anaquiño. Pois ata outra, BioTDC. E nos xa, coido que podemos ir rematando. Vou xa chegar unha pregunta que nos chegou hoxe, vale, por Twitter, de Panojas. Panojas a conta que non la fai. E pon, hola, contaba fai un tempo Monfero Dinón que tiveron que denunciar amenazas de veciños proeólicos. Segue o bullying e o acoso aos membros da plataforma Monfero Dinón? Bueno, houve aí un episodio ao principio, foi unha cousa siniestra. Non pasou a maiores, gracias a Dios. Supoñemos que foi o feito dunha xente con pouco, o mellor, bueno, sei, beberan unhas cervezas ou algo e non tiñan moitas neuronas tampouco. Que non é unha cousa dunha persona valente chamar de xeito anónimo e insultar a nadie e meterse con nadie. Pero bueno, non sei. No. Eso quedou así. Despois, sí, o acoso sempre guai, porque aquí hai moito carto detrás a ganar. Pa uns cuantos, pa a maioría só hai cousa que perder, só hai prexuicios, pero pa uns cuantos hai intereses económicos detrás. E daquela sempre vai haber acoso de distinto nivel, non? Sí. Nós procuramos non meternos con nadie, cando anduvemos pedindo firmas por entre os veciños que nos firmaron casi todos, porque os que non firmaron contanse cunha mão en cada parroquia, porque a xente entendeu que iba a ser moi lesivo en general, e os que non nos firmaron quedamos moi ben con eles, non, nadie nos falou mal, todo moi ben. Despois, a plataforma, claro, cando se remexe sempre aparece xente, sempre aparece contestación, e ademais, pois, bueno, hai xente que é máis diplomático, máis elegante, máis calmado, outros non. Son cousas que non facía falta que houbera nada disto, era mellor seguir en armonía, sin ter este problema, pero tamén non podemos engurrarnos, porque senón vamos desfacer a nosa existencia e non podemos engurrarnos. Daquela hai que poñerlle o lombo ao que veña. Sí. Bueno, pois, ata aquí, o que eu tiña máis ou menos preparado, agardo, coido que non se nos quedou nada importante por dicir, Aquilino, non sei ti como o ves. Pois falamos a abonto, non sei, sempre che quedamos. Levamos unha hora e 40 minutos falando aquí. Coido que só resta dicir que lle digas á xente que pode facer pola plataforma Monfero Dinón e por outras plataformas que tamén están aí litigando contra os parques de macroeólicos. Pois, volvo a resumir, cando hai alegacións pós parques, quen poida, quen teña un tempiño, que busque un modelo de alegación, pode o ler, pode o alterar, se lle convén, se lle parece que hai algo que añadir, e que o presente, cando haxa plazos para alegar. Esa é unha. Pero outra, que é tan importante como alegar, é pasar a noticia aos seus contactos, falar desto, concienciarse de que hai unha agresión moi grande encima de nós, por moitos sitios, e defenderse, xa non só axudarnos a nós, que o agradecemos moito, senón defenderse el mismo, porque perde todo o mundo. Se destragamos Galicia, destragamos o que herdamos de nosos pais. E o que vamos pasar pós nosos fillos vai ser unha cousa máis fea, e non vai ser máis sostenible. Non van ganar nada. Daquela,
Ao final, estas decisións acaban sendo políticas. Os políticos están todo o tempo monitorizando as redes sociales, vendo o revuelo que hai, lendo os periódicos. Pois hai que facerse notar, hai que dicir, non, a mí isto non me gusta. Solo con que a xente diga, mostre, a mí isto non me parece ben, isto non é acertado. Eu creo que todo isto se paraba. Por iso van tapadiños, por iso van caladiños. Faltounos antes unha imaxe máis por ver, os que estades no podcast, estades só escoitando, non ides poder ver esta imaxe, por máis que fagades o intento, pero deixareivos unha ligazón á mesma na caixinha de descripción do capítulo. Pero os que estades agora no Twitch e poder ver unha imaxe, os poucos que quedades por aquí, porque houve xente con prisa que xa se foi, dos proxectos eólicos resoltos. Os que xa están resoltos. E aí están os denegados e os aprobados. E vemos os aprobados aquí abaixo, vale? E por aquí, de seguro, estarán algúns dos de... No, dos que te despreto vos. Sí, da impresión de que están para arriba do Eume. Sí. Pero sí. Sí, porque por aí ao norte xa debe de estar... Nada máis, Aquilino, eu un millón deixaría de así. Xa ditas estas últimas alegacións, dime. Un millón de gracias. Gracias. A ti. Gracias por a ti falar e a toda a xentiña da plataforma. Desexo vos moitos azos coa vosa protesta, moito suceso, como diría a IOTDC. E nada máis, aos que andades aínda por aquí, moitas grazas por pasarvos polas conversas da Lobeira. Dicirvos que para a semana ven unha conversa moi, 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 pero que moi interesante, como xa dixen, hai cousa de 40 minutos, cunha compañía eléctrica que non é unha compañía, que é unha cooperativa, Nosa Enerxía, Sociedade Cooperativa Galega. Tenemos aquí a un dos encargados desa cooperativa, de levar adiante a cooperativa, que nos explicará o beneficio que trae o cooperativismo para o mundo das eléctricas. Dicirvos que esta eléctrica foi durante un par de meses, coido, aclararánolo para a semana, pero foi durante un par de meses a terceira en baixo prezo, a terceira de España en baixo prezo, só por detrás de Iberdrola e Endesa, que claro, son multinacionais e poden abaratar o que lles dé a gana. E aparte, desglosaremos xunto con eles desglosaremos con eles a factura eléctrica. Tentarei facer un modelo da miña factura propia, tapándolle os datos, e que poidamos ver que é cada cousa e como se cobra e como se mide cada cousa. Animo vos a que deixedes nos comentarios deste vídeo ou nos comentarios do vídeo cando subamos a YouTube ou nalgún lado, deixedes as vosas preguntas, fagádenas chegar polas redes sociais, etc. Todas as preguntas que vos xurdan sobre a factura eléctrica, sobre o precio da electricidade, sobre as compañías eléctricas, todas as dúbidas que teñades, facédesmas chegar, porque así eu podo yas pasar canto antes a eles e eles darnos resposta axeitada o mércores vindeiro. E nada máis, polo resto, dicirvos que, como a sempre digo, vémonos noutra. Grazas, Aquilino, de novo por aceptar vir aquí, aínda que che fixeron unha encerrona aí un pouco. Non pasa nada. Vamos de chamar a atención despois. Vamos de chamar a atención. Chama el maño eu despois con eles. Moitas grazas por vir aquí a Lobeira a pasar un ratiño, a pasar unha horiña e 45 que botamos falando e aclarando este tema. O resto, vémonos noutra e apertas. Apertas para todos.